Hoxe es un día moi especial para todas as mujeres que desempeñan unha labor que especialmente gracias a su tesón e valía cuenta cada día con máis peso, conformando el 30% da población total. Son as mujeres del rural. Así que toca destacar el gran trabajo que llevan a cabo nos pueblos da provincia. Levanto máis 7 da mañá, camiño dúas horas, e despois o que toca cada día. Hoxe foi un recoller castañas, despois foi un recoller noces, e agora vou preparar para xantar é facer a limpieza da casa. Pois pues mira, aquí nos pobos nada, poñemos candela, poñemos uns pementos, unhas cebolas, unhas xudías e aí vai, é o que é o que facemos. Procuramos unhas patacas para nós, facemos a limpieza da casa e aí vai, é todo o que facemos. A ver, eu agora traballo moito menos que antes, tamén sou mar bella. Antes traballaba fora da casa, e traballaba na casa, e tiña tres fillos, e tiña que atender a todo. Tiña máis animales, Pero agora, no. Nada. La vida en el rural no está pasando por su mejor momento, ya que cada vez es menos la gente que habita en los pueblos y las ayudas resultan escasas. Si sí, hai menos vida porque aquí neste pueblo hai unha nena. E non hai máis. Pero é que tamén non se poden facer casas casi en ningún sitio, entonces a xente márcase a Pallariz. Porque aquí neste ayuntamiento é unha pena, unha penita pena. Porque non deixan facer casas en ningún sitio. Sí, deberían potenciar máis, que deixasen facer máis, que urbanizar máis nas fincas que ten cada persona, pero non, non é o caso, non deixan. Si sí, nada, si sí, nada. E aquí a xente, a nova nada. E os vellos que marchar tamén, porque cando non podíamos, nin, nin, non temos comunidade, nin para ir facer a compra, nin nada, temos que marchar nos de aquí, non quedar outros remedio. Non hai axudas, non hai maneira de traballar, rapaces non hai, en toda a parroquia non hai un neno xiquera. Entón, que, que nos queda?